Pregunta de don Antón Sánchez García, portavoz do Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda. Bos días, señor Feijóo. Vostede pediu retirar un comentario do señor Méndez Romeu que expresaba datos objetivos e verificables que reflexaban unha realidade. Si eso é así, e lle pareceu moi grave ese comentario, o que é grave é a realidade. E lle pregunto si vai vostede a retirar os comentarios que fixo defendendo o indecente comportamento do señor Baltar. Abrazo mediante. Respóndame, porque hai unha pregunta que vostede non me vai a contestar, seguro que lle vou facer posteriormente. Por certo, vostede anulou o concurso do bipartito porque o levaban no programa 2009. No programa 2009 tamén levaban o traslado de Ence da Ría de Pontevedra, señor Feijóo. A pregunta que sei que vostede non vai a contestar é cantos megavatios do seu concurso eólico están instalados hoxe en día, en 2016, señor Feijóo. Seguro que non me vai a contestar. Vostede, coas súas decisións, e só coas súas decisións, meteu ao concurso eólico e ao sector eólico nun calexón sen saída. A última sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, que ordena retrotraer as actuacións á fase de valoracións, é a puntilla definitiva a un concurso que xa estaba morto. O modelo do concurso, señor Feijóo, xa estaba morto e está morto. Pero vostede non construiu outro modelo alternativo e viable. Na defensa exacerbada do oligopolio eléctrico, vostedes frearon un dos sectores donde, en época de crisis, se podía estar creando emprego e riqueza neste país. Que vai facer a este respecto, señor Feijóo? Vai asumir responsabilidades políticas? O proceso esperpéntico da presentación e retirada da hidrocultura, esta sentencia que finiquita definitivamente o seu concurso eólico, son dúas mostras máis dunha historia chea de fracasos, dun goberno fracasado que non foi quen de sacar adiante ningún proxecto estratégico para dotar de futuro aos galegos e as galegas. Señor Feijóo, vostede non é o que necesitamos. Precisábamos dun modelo de organización político-administrativa racional, axeitado e adaptado para este país, e o que nos diu vostede foi oza cesuras Cerdedo Cotobade, unha por legislatura. Precisábamos un proxecto industrial serio para a transformación do leite e diunos vostede a estafa de alimentos lácteos. Precisábamos outro modelo enerxético viable para a maioría, democrático, descentralizado, e vostedes danos a parálise das renovables. Precisábamos a xente formada neste país e vostedes pulsos. Prometeunos unha caixa galega e temos un banco venezolano e regalado a precio de saldo. Precisamos ter unhos representantes exemplares, limpos e democracia, e vostede danos a Pokémon, a Pikachu, a Operación Z, e danos sobre todo a Baltar, e abrazos a Baltar, fracaso tras fracaso, e mentras pensa no seu futuro persoal, señor Feijóo, o país segue sen solucións. Vostede atópase no medio e medio dunha porta xiratoria, atrancando a copé, mentras decide o seu futuro. E mentras vostede está parado nesa porta xiratoria, o que está trancando o futuro do país. Señor Feijóo, o seu goberno non dá máis de sí. A decisión importante agora non é a nova etapa do señor Feijóo, é a nova etapa para Galicia. Señor Feijóo, convoque eleccións, este país necesita futuro e vostede non é capaz de darlo. E repito, cantos megavatios se instalaron do seu concurso eólico, señor Feijóo? Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Resposta do presidente da Xunta. Señoría, señor presidente, señoría, eso de convocar eleccións xa o decían vostedes cando presidían a mesa de idade cando comenzamos a legislatura do ano 2012. Comprenderá vostede que se lle fixera caso a metade do que me dicen, sería...